Salí unha das protagonistas principais deste programa de hoxe. Me parece que xa podemos ver, ou non, depende. Eu espero, hasta que poñades a Sala VIP non teño problema, teño tempo. Podemos ver a Sala VIP, compañeiros. Podémola ver. Ai, ahora sí, Pili, menos mal. Hola, Roy, un aplauso para Pili, que non querían enseñarte, Pili. Bueno, que as cosas vos vas a esperar. Voume enfadar, Pili, se non te enseñan. Isto que é? No, estou aquí. Estás aquí, bueno, menos mal. Xa quedo moito máis tranquilo. Por certo, tío, xe vas cun doble objetivo. Un xa víamos ao principio do programa, que é esa viaxe que ten unha pinta bárbara. O que armaría deste é Katy Trailer por aí, na ruta. Eu digo que non o perda ninguén porque se van rir un rato, Bueno. E logo temos tamén un segundo objetivo, que é unha sorpresa, creo, non? Sí, pois tamén llevo esta noite, voulle dar unha sorpresa a un gran fan que teño na Argentina. E a ver que pasa aí. Bueno, non descubras máis. Non vou a decir máis nada. Por certo, ao principio do programa había aquí dous fans no público que cando se enteraron de que viña Pili Pampín, arrequipilicante, arrequipilicante, arrequipilicante. Daslle aí un aperitivo nada para que fagan algo de boca, me deixen a mí un pouco tranquilo. Ahora, a ver, eu que sei. Na beira do mar hai moito que ver. Baila miña Maruxa, si, baila na punta do pé. Baila na punta do pé. Bueno, despois seguiremos, vale? Gracias, Pili. Moi amable. Falamos logo nun principio do programa. Decidímonos por mezclar, por unha banda, a Katy Trailer, a nosa colaboradora camioneira habitual, que semana a semana anda de ruta por Europa, con Pili Pampín, unha das cantantes máis recoñecidas e máis populares. Aquí, ai, que me quedo casi sin aire. Aquí en Galicia, casi non me sale. Que xa me emociono solo de pensar do vídeo que nos ven encima. Fixeron unha misión moi importante, que tuveron que entregar, ou vai entregar finalmente Katy, un agasallo moi especial aí a unha galega que está precisamente en Suiza, pero mellor que lle lo conte eu, tomo un poquinho de aire, e casi mellor que vostedes o vayan vendo. Que xunto a ti quero estar. Bos días. Veña, guapísima. Subo xa. Veña que nos vamos. Pero espera, non? Ai, quita chaqueta. Pero déchame poñer cómoda. Claro. Irei segura, non? Katy. Por favor, ti vai a bodiño, Se ves que te mareas, avisa, Sí, vamos allá. Tiña moitísimas ganas de ir nun camión, Katy. Hombre. E sendo cunha muller moitísimo millor. Tamén son moitos kilómetros que faz ao día, non? Moitos kilómetros. A semana veño facendo sobre uns 4.000 kilómetros, máis ou menos. O sea, que terá lo cu plano, por tanto, de tanto estar cu sentado, porque vamos. E hoxe que levas? Se levo uns palés para o papel. Vamos aí para Mugardos a descargar, que os traigo dali do lado de Suiza e vamos para lá. Vamos a empezar o día con alegría, teránme que cantar un pouquiño, Pili. Que che vou cantar xa pola mañá? Cántame xa pola mañá. Bueno, yo para ser feliz quiero un camión, bum, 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 bum. Yo para ser feliz quiero un camión. Vamos alá. Vamos, ti tira para diante. Yo para ser feliz quiero un camión. Yo para ser feliz quiero un camión. Tú que pasa, que é a primeira vez que ves nun camión ou que? Montei por primeira vez fai 3 anos nun camión cisterna, pero era moito máis pequeniño que este, a verdad. Bueno, Pili, tú tamén tes moitos kilómetros, tes andado, porque cas actuacións que tes tú aquí en Galicia e fora de Galicia tamén, non? Sí, a verdad que sí, moitos. Moitos kilómetros. É o máis duro, quizá, da profesión, non? Eu xa sei que a túa música é moi bonita, é moi popular, pero eu teñolle que dar un pouco de formiguillo cando vou conducindo para que me entre a chispa, sabes? É que soles escoitar? Pois mira, vamos poñer algo. A ver. Que temos por aquí. Venga, nai, querida. A mí de vez en cando tamén me gusta, estas cancións. Pero más tiro para Miguel Ríos. Buenas noches, bienvenidos, hijos de rock and roll.
os saludan los aliados de la noche. Claro. Ela, ti non sabes a miña internacional? Que sabes cal é, non? A do galo. A do galo, por Dios. Pois veña, cántame a do galo. O galo cando canta é día, é día, é día. O galo cando canta é día, imos de parranda de noite de día. Vamos a ir a descargar e despois temos que facer unha paradiña porque teño que coller aí un paquetiño para levarlle ali a unha xente que está en Suiza, que son gallegos, porque a veces, aparte de facer as miñas descargas, pois, bueno, levolle algún paquetiño para. Pilariña! Gracias que encontramos este sitio para aparcar. Veña, vamos. Estarán esperando por nós. Claro, xa levan un rato esperando, pero bueno. Venga, vamos. Se presenta o meu home, Gonzalo Carpente. Que claro que non o conocía, claro Foi que sí. emigrante tamén durante 14 anos no mesmo cantón onde eu estuve. Nos conocemos no ano 86 e desde aquela estamos xuntos. Como lembras desde copiloto con Cati? Fenomenal. Que maravilla. Unha conductora fantástica. Emigrante, emigrante, volta pronto pa tua terra. Que bonita. ¡Ole! ¡Bravo! Enhoraboa. Muy bonita. Que bonita. Mira, Celine, falando de todo un pouco. Que lle pides ou que lle mandas a tua irmán aí nesa carta? A ver. Póñolle que cando reciba a miña os encontredes todos ben, non? Como é natural, que é o primeiro que preguntas, non? Pois dígolles que teño moitas ganas de velos. Quero che cantar Galicia desde este lado do mar, as penas que levo dentro que por ti me fan chorar, que por ti me fan chorar, que por ti me fan chorar. Quero che cantar Galicia desde este lado do mar. Bueno, Piliña, vouche enseñar o noso hotel Rolafer. A ver, enseña. Oh, Hotel Rolafer. A ver, tú me dirás que cama queres. A da arriba ou a da baixo? hai unha arriba, non? Non, é unha da baixo, que pego moitas voltas. Bueno, pois non me molestar, Si ves que tardo moito, avísasme. Eu vou facendo o planning do día. Venga. A ver que temos pa hoxe. Chao. Ala, a descansar. A que armaron estas dúas. Non lle podo facer esperar máis porque morro de ganas xa de que este aquí no plató do país máis grande do mundo. Recibimos con forte aplauso a Pili Pampín. Moi boas noites. Moi boas noites, Pili, como estás? Moi boas noites. Que marcha traías aí. Adiante, que alegría. Moi boas noites a todos. Xa traes o plató, alegría, xa co color e con todo, xa Por da gusto, esa, mira, o mal tempo boa cara. Boa cara Que sempre. queres? Moito se cantou nese viaxe. Ai, bueno, por Dios, pasei no pipa. Fáchelo ben. Eu pasei no pipa. Fíxate vos miras aí con Katia. Porque Katia e eu somos de carácteres parecidos, somos as dúas guerrilleiras, gustanos sí. o cachondeo, pasámoslo ben. Aquí naceu unha parella televisiva. No, eu cuidado, non sei ir con ela xa de camioneira, Escoitado. só me falta sacar o carné. Non quedo máis. Escoitado ofertas, que pode haber máis ofertas. Bueno. Cuidado aí. Quen sabe? A primeira parte da misión xa vimos, Sí. saliu moi ben, pero temos unha segunda parte que ten que ver cos centros galegos que hai por todo o mundo, e donde ti realmente eres unha figura moi querida. Eu preguntaba... Pois gracias a Deus. E por qué? Que lle fixeches ti a esa xentiña que anda por ali por a diáspora para que se acorden tanto de Que Pili lle Pampín? fixen? O que lle dou a todo o mundo, a tantos de fora como os de aquí, cariño. Eu penso que é o máis importante, non? E logo os recibimentos que me fan ao chegar alá, iso é espectacular. Iso ten que emocionar moito, cando Oh! vias tantos miles de kilómetros e... Espectacular, Roy. Con palabras é complicadísimo decirche, porque desde que chegas hasta que marchas, o cariño é tanto, a atención é tanta,
que non te vos imaginar. Ves como nunha nube cando ves de volta. Non queres vir, a verdad que prefieres quedar alá. Pero bueno. Está ben, home. Bueno, pois mira, non vamos poder ir alá, polo menos físicamente, pero vamos intentar devolver... O gallá, pero bueno. Todos son de lá. Vamos dar un poquinho máis de tempo. Polo momento, imos intentar devolverlle, como ti decías, ese cariño todo que che chega, dende outra beira do Atlántico, neste caso, a un dos teus fans, non? Sí. Pero temos que facer ben. Bueno, como queiras. O público está compinchado con nós, a xente da casa tamén. Este home, sabes quen é, non? Como non vou saber quen é? Jesús, conozco, sí, hija, Jesús Mosquera. Sí. Jesús Mosquera ten un cargo que aquí asusta. É un dos membros da Comisión de Festas da Casa de Galicia en Bos Aires. Bueno, personalmente non coñezo, Pero vale, conocer. Ah, bueno. Tú non te preocupes, Vale. estamos a tempo de arreglar. O que pasa é que vamos a facer ben, estou pensando eu. Vamos a facer unha chamada telefónica con el. Bueno. Casi é mellor que ti te baixes, para que ele non te vexa aquí. Tamén vou usar os pantalóns, que súmeseme sempre me critican, espera. Vou estar mono. Bueno, teño días, mono, sí, ás veces. Espérame por aí, para que ele non te vexa. Se tiveras que escoller así algún artista para animar aí o cotarro, digámoslo así, nunha desas festas, a quen escollerías? Cal é a túa favorita? Ou favorito? Mira, traería a Pili Pampín, que é a sucesora de Ana Quiro. A Pili Pampín? Pois é unha boa amiga deste programa, Pili Pampín, a verdade que sí. A verdade que sí, é boa xente. O marido chamase como eu, e podémoslo traer. Chamase Jesús, así que... Bueno, mira que ben, xa tes ti un negocio medio montado. Que canción che gusta máis de Pili Pampín? Tiene muchas. Ten moitas, Jesús, cante conmigo. Ollos verdes son traidores, ollos verdes son traidores, azules son mentireiros, os negros e acompañados son firmes. E que? É verdade. ¡Ole! Bravo, aí completacho de todo. Moi boas noites. Aquí tes a Pili Pampín. Jesús, era unha sorpresa para ti. Gustouse? Por supuesto. E grande. Pero ahora temos que facer ben. Ahora temos que acabar a sorpresa indo alá. Por suposto. E eu tamén teño que ir, que fixeche moi ben as palmas, Non, ti cando ves de rumbero. A mí, eu que che faga falta, fregoche ali, levoche a comida, pagoche de asesor, o que ti me pidas. Eu por ir ali, vamos, vou encantado. Vamos los dous. Jesús. Queres facer tantas festas aí, veñan facer algún aquí por galegos de aquí. Claro que sí. Non nos lo digas dúas veces. Ahora vamos a mirar o calendario de Pili como ten as festas pobrao, e cando teñamos un descansiño, ahora nos plantamos. Alá vamos. Jesús, moitísimas grazas. Que vaya moi ben, amigo. Serían moi ben recibidos acá por la colectividad, sobre todo por la gallega. Maravilla. Pois a ver se nos imos ali tamén a disfrutar con eles. É verdad que te van tratar de película, que eu xa estuve, Que nos queren moito e a Pili especialmente. Moitísimas grazas. Jesús, que vaya moi ben. Gracias, amigo. Unha aperta. Ata loguiño. Hola ya. Hasta sempre.